Acompañado do vicepresidente Xosé Regueira, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, fixo balance dos 10 anos de goberno da coalición PSOE-BNG á fronte da institución provincial. Na súa comparecencia, os dous repasaron algúns dos principais fitos do Executivo provincial durante a última década, reivindicando o profundo cambio político levado a cabo pola institución, cun modelo de referencia exportable ao resto de Galicia. Somos referencia tamén en estabilidade política, en consenso das políticas que aquí se levan a cabo, ao final é un modelo exportable perfectamente a Galicia. Creo que é unha institución da que depende, en definitiva, o propio país, porque non olvidemos que a provincia da Coruña é un motor económico, aporta o 50% do Produto Interior Bruto de toda Galicia e o 48,8% do valor engadido bruto, é o motor económico e social e cultural deste país. Somos un modelo de estabilidade, somos un goberno con dúas almas con diferentes sensibilidades, unha alma socialista e unha alma nacionalista, pero que saben entenderse. Eu creo, ademais, que nun momento político como o actual, donde é difícil a veces buscar un modelo de convivencia política, aquí fomos capaces de facelo desde o minuto 1 até o día de hoxe. Pero eu creo que, ademais, damos mostras de algo máis, non? Donde hoxe a democracia está en crise é xustamente en ofrecerlle modelos nos que confiar á cidadanía. Eu creo que o modelo da Deputación da Coruña é un modelo de confianza para a cidadanía. E a democracia que se sustenta en elexir modelos, pois necesita modelos para contrastar e necesita modelos en que confiar. Eu creo que o modelo que este goberno lle trasladou desde o principio até hoxe á cidadanía, un modelo alternativo a outros modelos, o que goberna en Galicia e outros que se intentan impoñer no mercado electoral, e creo que é un modelo que efectivamente, como acaba de decir Valentín, que lle trouxolle grandes avances ao conxunto da provincia da Coruña, e, sobre todo, como moi ben decía ela ademais, ao medio rural e aos concellos máis pequenos desta provincia. Entre os principais logros acadados, o presidente da Deputación destacou a posta en marcha do Plan Único, que, segundo el, veu a consolidar un modelo xusto e transparente de financiamento municipal, no que os concellos son os que deciden. Afrontamos este reto transformador e de progreso pois implementando grandes políticas no ámbito das infraestructuras, con un plan de obras e servicios que supón nestes últimos 10 anos pois casi 1.000 millóns de euros de inversión e a creación de 18.000 postos de traballo na provincia da Coruña. Todo o demais mediante unha fórmula, que é este plan, que lle dá autonomía e liberdade aos concellos para decidir en que queren investir estes cartos que lles transfire a Deputación. Eu creo que se a día de hoxe desaparecera o labor de impulso e de fomento da actividade cultural, deportiva, económica, en materia de igualdade, en materia de dereitos civis do ámbito da provincia, se desaparecera ese labor de fomento da Deputación da Coruña, a maior parte dos tecidos económicos relacionados coa cultura, coa economía, coa pequena empresa, co deporte, caerían con ela, porque a Deputación está seguramente detrás e apoiando, eu creo que fortemente, a maioría dos proxectos que hai vivos en esta provincia. E iso é un labor que hai que avaliar na súa xusta medida. Somos unha institución que aposta por unha financiación obxectiva aos concellos, implementamos un programa de financiación que soamente este ano bate o récord de 116 millóns de euros e que bate un récord significativo, e que somos a entidade máis inversora no mundo rural, por riba da propia Xunta de Galicia. É a primeira vez que o Fondo Municipal da Deputación da Coruña financia máis na provincia da Coruña que toda a Xunta de Galicia nas 4 provincias xuntas. Non o decimos nós, o di o Consello de Contas no último seu informe, onde acredita que a Deputación da Coruña é a maior inversora no eido rural, ademais de destacarnos por ser a administración con unha maior política de digitalización que presente como institución en Galicia. Tamén destacaron os plans de emprego e o emprendemento, outro dos eixos da transformación levada a cabo dende o organismo provincial, a través do Plan de Emprego Local, sen esquecer tampouco a aposta realizada no eido social. Por outra parte, lle dimos moitísima importancia no goberno provincial e na corporación provincial pois a todo o que ten que ver coa creación de emprego e a dinamización de emprego. Estamos a falar de que puxemos en marcha un plan de emprego local con inversión de 125 millóns de euros
a creación de case 8.000 postos de traballo, axudamos a emprender a 1.875 empresas e financiamos a 4.000 autónomos e autónomas na provincia da Coruña. De cara aos retos para estes 2 anos que restan de mandato, dende o goberno provincial incidiron en que agardan a seguir facendo aínda mellor, ofrecendo ilusión e alternativas á veciñanza, cun modelo de goberno que é, segundo eles, positivo para a economía e a sociedade de toda a provincia. Queremos máis, estamos orgullosos do feito, que é unha labor absolutamente colectiva da xente que nos apoiou durante esta década e que queremos seguir propiciando, sendo motor, meténdolle máis combustible a este motor, a este país, a través da Deputación da Coruña. Como moi ben decía Valentín, non sei se a palabra é queremos máis, pero sí queremos facelo aínda mellor, e, polo tanto, en eso imos intentar poñer os 2 anos de gobernos que nos quedan por diante para seguir ofrecéndolle, sobre todo, ilusión, remato como comezo, alternativas á sociedade que cada 4 anos ten que votar, e ofrecéndolle un modelo que eu creo que é un modelo sinceramente positivo para a economía, para a sociedade desta provincia.